2 días permaneceu incomunicada a Illa de Arousa pola caída dos servizos da internet, vendose afectada tanto a vida da veciñanza como as empresas, comercios, servicios públicos e urxencias. Xa lles restableceron a rede, pero na vila seguen indignados e o Concello anuncia denuncias. 2 días permaneceu incomunicada a Illa de Arousa pola caída dos servizos da internet que produciu grandes perxuizos na vida da veciñanza, nos máis afectados empresas, comercios, servizos públicos e urxencias que viviron con desesperación a longa espera. Os TPVs non iban, non podías cobrarlle a xente agora está acostumbrada á tarjetita e non traen cartos no bolsillo. A parte no pueblo, creo que a mitad dos traballos, tanto bancos como tal, creo que teñan o mismo problema. Ayer ou antes de ayer a ambulancia ali na secada e fai falta para todo. O móvil e as redes é moi importante, é simplemente xa poder comunicarte por teléfono e todo, inda que estamos moi cerca, non podíamos nin daqui a ali falar, nin ter ningún tipo de contacto, era raro, e de feito, sobre todo aos negocios tamén lle afectou moito. 2 días sen redes, sen información do que pasa, sen saber a orixe do problema nin a solución, chamadas non atendidas nin contestadas por parte das operadoras de telefonía. O Concello segue adiante coas denuncias polas consecuencias para a cidadanía. Onte tamén falaba ca miña prima que para facer algunha xestión no banco que foi imposible. Chamín varias veces, non me decían nada, despois dixeron que hasta o 23 que non viña. E contra eso que faz? Correos electrónicos, chamadas, whatsapps, non podía recibir nada. Realmente me pareció un trastorno, empiezas a pensar cosas raras porque simplemente salía como la señal solamente de satélite. Sin internet non podes traballar, porque a día de hoxe pues, tes que anotar todo, a hora de facturar, en fin, é un trastorno que, bueno, tes que apuntar todo á man. 2 días sen ningún tipo de explicacións, a vila viviu incomunicada horas de preocupación ata que onte, ás 19 horas, volveu á normalidade.